Tal e como temos denunciado de maneira reiterada desde o Bloque Nacionalista Galego a nefasta política de persoal do Goberno Municipal de Abel Caballero, que ten neste momento preto de 200 plazas vacantes de persoal municipal sin adxudicar como resultado da inexecución das ofertas de emprego público dos últimos anos, produce un evidente estrangulamento dos propios servizos municipais, fanando a súa capacidade de traballo, pero tamén se traduce en claros prexuizos para o conxunto da ciudadanía da veciñanza de Vigo. Hai dous exemplos claros e, en opinión do BNG, graves, como son os que teñen a ver co funcionamento da Oficina de Información do Plan Xeral e tamén do Padrón Municipal. No que ten a ver coa oficina do novo Pexón, esa oficina informativa, a día de hoxe, se calquera viguesa ou calquera vigués solicita cita previa para recibir información sobre o novo planeamento, o primeiro oco dispoñível é do día 24 de novembro. E iso, mele existiren ocos dispoñíveis tamén nesa mesma oficina para a información xa restringida ou xa específica en relación ao proceso de alegacións. É claro, en opinión do BNG, que ofrecer apenas 36 citas de atención por día é insuficiente para atender unha poboación de preto de 300.000 habitantes nun trámite tan importante como é a elaboración do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, tendo en conta, ademais, que o prazo para as alegacións vai concluir a mediados do vindeiro mes de xaneiro. En relación ao Padrón Municipal, que, como todo mundo sabe, é a oficina onde se tramitan as altas, as baixas ou as modificacións no propio padrón e que exixe, sí ou sí, a asistencia presencial mediante cita previa, non hai oco dispoñível a día de hoxe até o 25 de novembro. Case 4 semanas de atraso nun trámite que é imprescindível para realizar outras xestións, como pode ser a emisión ou autorización dos documentos de identidade, o acceso á tarxeta do transporte urbano a Paz Vigo, e isto a pesar dos pequenos reforzos que se teñen realizado, reforzos de persoal no Servizo de Estadística, que seguen a ser manifestamente insuficientes. É, pois, a evidencia clara de que a política nefasta de persoal de Abel Caballero prexudica o funcionamento dos propios servizos municipais, pero, sobre todo, ofrece unha moi mala atención á veciñanza de Vigo a asuntos tan importantes como é o propio Padrón Municipal ou a información do novo Plan Xeral. E é por iso que o BNG temos que reiterar máis unha vez, tal e como lle leva exixido o propio Comité de Persoal do Concello de Vigo o actual goberno, que compre e executar as ofertas de emprego público, pero sobre todo compre a provisionar, inda que sexa con prazos temporais, dos medios humanos necesarios para evitar que haxa que esperar preto dun mes para poder ter cita no padrón ou para poder ser informado ou informada do novo Plan Xeral. Yeah.